Santiso vou rindo, para Vigo vou cantando. Pro lugar de Aquí no Museo Etnográfico da Fonsagrada, cun dos grupos participantes na foliada, o grupo Tiruleque. É unha formación musical xurdida no ano 2002 que mestura a música tradicional galega con outras influencias musicais. Benvidos á Fonsagrada. Como xorde Tiruleque? Sí, bueno, pues no 2002, 5 compañeros, ¿no? Que máis ou menos provían todos da mesma asociación, pues nada, pensaron que sería boa cousa reunirse, empezar a facer peciñas xuntos e tal, e a partir de aí foi cando se formou Tiruleque, cos membros fundadores, digamos. Cales son os vosos referentes musicais? A ver, referentes musicais temos moitos, pero, bueno, con máis centrados no que é a música folk tradicional galega, pues, eu creo que un dos referentes principais que tiñamos era os Cempés. Os Cempés, vos igual non vos acordades xa deso, ¿no? Pero era un grupo que era de Ferrol e facían música, bueno, deste corte con esta formación de gaita e diferentes ventos e demais. E ese, digamos, máis a nivel tradicional é un deles, vale? Despois, unha das cousas que fai Tiruleque é misturar diferentes músicas de outros lados ca propia música tradicional galega. Entonces aí, pues, hai xente como desde xente do jazz, como Richard Galeano, ou xente da música popular marroquina, coa música ganagua, ou este tipo de músicas. Como vos sentides antes dun concerto? Ainda vos poñedes nerviosos? Sí, bueno, creo que sí, falo un nome de todos. É que realmente si antes de subir a tocar non sintes pues esos nervios de pues empezo a afinar, quero cantar ben, pues empezo a tocar algo con outro compañeiro e tal. O día que non sintas eso, pues igual, dache igual subir que non. Entonces, eu personalmente sí que sinto nervios. Da igual o escenario que sexa, sempre estou así medio unha hora antes ou por aí xa me empezo a poñer un pouco nervioso. Bueno, eu nervioso non, pero sí que con esa ansia de querer facelo ben e de preocuparte de que as cousas estén ben e demais. Pero eu personalmente nervioso non, vale? Pero sí que se non tes polo menos unha preocupación de vamos a facer estas cousas ben, vamos a conseguir que a xente pase ben con nós, pois claro, non tería sentido. Despois de participar en festivais de música folk en Ortigueira, Lorient ou Morrazo, que lembranzas conservades? Pois a verdad, sobre todo de compartir algo cos colegas, que realmente viaxamos os amigos, é un grupo de amigos e o que realmente nos gusta é eso, que vamos todos xuntos e tal, e despois podes compartir eses escenarios xa é brutal, pero sobre todo pola miña parte a experiencia de estar antes, de vivir, de visitar o sitio, de compartir pues, experiencias cos demais, tocar non só no escenario sino fora, compartir con máis xente, polo menos pola miña banda. Disculpa que non che entendín a pregunta. Despois de participar en festivais de música folk en Ortigueira, Lorient ou Morrazo, que lembranzas conservades? Bueno, lembranzas moitas, claro, pero normalmente, ainda que vos parece mentira, as lembranzas son máis de outros momentos que do propio escenario. O escenario é o produto final, pero realmente onde pasan as cousas nos ensaios, cando vas de festa cos colegas ou de convivencia, e na viaxe, sí, pero realmente, bueno, eso é o final de todo. Entón, sempre o millor é compartir os momentos neste caso cos compañeiros, que o que fai que realmente as cousas funcionen ben e
e que haxa complicidade, e esa complicidade despois é cando se nota en riba do escenario. Vale? A que lle paso? Hai algún artista ou grupo co que vos gustaría colaborar? Con canto, se a pregunta, claro. Pois, ostras. Pois non sei, é que con moitos, non che podería dicir un. Que sei, ahora, o que se me veu así de repente foi Eliseo Parra. Vas quedar mal, Eliseo, si, vou quedar mal. Pero Eliseo Parra, porque vin agora concerto en Santa Margarida, que foi un dos seus últimos, era un grupo que me gustaba moito. E, pois, sí que me gustaría. Joder, que estas preguntas comprometen moito, A ver, falabades antes dos referentes, pois eu supoño que nos gustaría colaborar con referentes, o que sei. A min gustame moito un músico que se chama Novar Brahim, que fai música do norte de África, e estaría guai, sabes? Pero, quero dicir, non pensaría tanto igual con alguén propio de aquí, sino con algo que nos pudera enriquecer. Pois mira, Eliseo... Eliseo, se nos ponemos, ainda cantamos toda a discografía ahora. Pero sí, sobre todo con xente que nos poida aportar algo, que nos poida aportar algo diferente ao que facemos e que además pues, que sea guai, que non se quede solo en tocar. Con máis de 20 anos de traxectoria artística, que balance facedes da mesma? Home, prefiro decir que non vamos facer balance porque iso quere decir que acabou o grupo. Non. Pois positiva, claro. Eu creo, mira, realmente vouche explicar unha cousa. Tiruleque, todos os que somos Tiruleque, todos, do primeiro ao último, somos gaiteiros. Quer dizer, realmente nós o que aprendimos a tocar a gaita. E todos os instrumentos que aprendimos despois foi gracias a estar en Tiruleque. Entón, bueno, todo o que aprendimos a nivel musical e a nivel de escénico, bueno, es que foi como unha escola, é unha escola grandísima. Joder, es que xa solo pola vivencia xa vai ser unha das cousas que van a quedar aí do que fixemos na nosa vida. Entón, quero dicir, todo o que sea facer cousas, producións e de aprender, pois é importante. E Tiruleque nese ido para min, polo menos, e supoño que para ti, e para todos os demais, ten esa corrente. E que ti date conta que cando empezamos a tocar, sí, xa tiñamos algunha idea e tal e cual, pero todo o que se hoxe vedes o concerto, o que vas ver aí en riba, aprendeuse polo camiño, non, quer dizer, a base de porque tiñamos esa inquietude e preocupámonos en intentar facelo, non? E foi por estar nese grupo. Algo que decir? Aí. E falando da foliada Fonsagrada, que expectativas tedes postas na mesma? Que esperades do público da Fonsagrada? Pois a verdade que as expectativas son altas, xa para empezar, porque hai compañeiros que levan aquí desde onte, non? Entón, claro, ahora xa na comida foi, hai moitísima xente, vades a flipar, non sei que, entonces as expectativas son moi altas. Eu, personalmente, a primeira vez que veño, a foliada, entonces, pois eso, que haxa moita xente e, sobre todo, empezar a ver bailar desde o comezo hasta o final. É a miña expectativa. Bueno, ao revés que eu lembro a foliada de Fonsagrada xa desde a primeira edición, cando ainda se facía todo en baixo aí donde a iglesia, sabes? Bueno, que era unha cosa máis pequeniña e ver como medrou isto en pouco tempo, pois é importante, porque fai non só que haxe unha reunión de moitas xentes de todo o país que lle guste o que é a música tradicional, a música folk e o baile, vale, porque é un componente moi importante, sino que además é un sitio onde confluen pois eso, varios países un pouco irmãos, sabes, xente de Asturias, xente de León, que está interrelacionando con todos, non? Entón, esa sinerxia e que se dé aquí é importante. Entón, para nós, realmente é interesante ver como xentes que habitualmente
pois non disfrutarían do espectáculo que nos facemos, bueno, recibe a nosa música, non? Entón, bueno, pois para nós é importante estar aquí e esperamos poñer ese grauciño de arena para que isto siga medrando e que o día de mañá, si queredes vos, pois poñervos á dirección desto e facelo ainda máis grande, sabes? Pois para eso é importante, para nós. Para rematar, como grupo de música tradicional, que pensades do futuro? Pensades que está aumentando o público que consome música tradicional? Mira esta doada. Cando nos empezamos a tocar, había un boom da música tradicional. Pero resulta que isto que vedes hoxe de que a xente baile de per se e que o pase ben bailando e que vai de foliada, basicamente, na nosa época non era o habitual. Non era o habitual. E os que empezamos a facela éramos casi sempre os mesmos. E nos conocíamos, e nos conocemos todos de sempre, non? Agora eu vexo aí a moita xente bailando, pasando ben, que non teñen nin puñetera idea de quen é. Entón, para min eso é para nós eso é un orgullo, porque ao final, igual se queres nos poñemos un poquinho ególatras, e ao final pensas que o grau de area que fixeche, no seu momento, agromou, e hai moita xente que está disfrutando desto de forma natural. Vale, isto non pasaba cando nos tiñamos a vosa edad. Isto é unha cousa que, por exemplo, cando empecé a tocar a gaita, soñaba, decía, joder, que guai sería que eu tocando, que pasáramos ben entre todos e tal e cual. Vale, entonces, e ahora mismo podedes ver que eso é real, que hai moita xente que está participando del, que de forma natural, eso é increíble, eso non pasa, e igual non o sabedes, pero eso non pasa en moitos sitios a nivel europeo, non pasa en moitos sitios, e pasa aquí. Entonces, cuidado, Que hai moitas cousas que mellorar? Sí. Es que se non houbera máis cousas que mellorar, entonces apaguevámonos, non hai que fazer nada. Pero para que vexades, en moi pouco tempo pasamos de non existir prácticamente nada desto a que moita xente, e que vos, por exemplo, estedes falando desto. Para nos isto é un orgullazo, sabes? Eso é que fixemos o traballo ben. Sí, un pouco que divisar, sí. E despois que tamén moitas veces é como cíclico. Pois hai como un mundo da gaita, de repente hai un mundo do baile, de repente hai un mundo do canto, supoño que seguirá así. E bueno, agora na actualidade un pouco mesturándose con outros estilos de música. Entón, a miña expectativa que estivera sempre alto, todo. Pero bueno, sabemos que creo que é cíclico. Entón, pois vai a estar máis arriba ou máis abaixo. Pero o que vemos é que non vai a desaparecer. Ou polo menos esa é o que vemos. Sí, porque es que eso é o que veamos. Cando nos empezamos a tocar a gaita, a gaita desaparecía. A música tradicional era unha cousa que xa iba a morrer. E vemos en 20 anos que non, todo o contrario. Eso nunca se sabe. Entón, bueno, pois que se fixeron ben as cousas e que esperemos que sigan facendo ben e que o disfrutedes, sobre todo vos. Non sei, mola vos a foliada? Pasadelo ben na foliada. Pois eso é o que hai que facer. Vale, e participar e demais, e despois todo demais o que veña. Entón, nada, que sí, que vai a mellor. Pero que pode ir a mellor, evidentemente tamén. Aí empecé xa a falar de cousas de pois pode estar isto máis profesionalizado e tal e cual. Pois sí, eso probablemente igual xa non o vexamos, pero igual, gracias ao que petamos e o que espero que petedes vos, pois igual calquera de vos pode vivir desto. Vale? Moitas grazas, foi un placer falar con vos, que moita sorte na foliada. Trouxemos vos un pequeno detalle, esperemos que vos goste. Mira que ben nos vai a vir, A que es que fale? Venga, di aí algo bonito. Bueno,
moitas gracias. Bueno, por unha parte, a nivel personal, e seguramente que de todo o grupo, eu son mestre, entonces vervos aquí facendo radio, grabación neste caso, ou para o instituto, para o cole ou que sexa, eso xa para min é puntazo criminal. Que creades na foliada, que traballedes na mesma, igual, que queirades un pouco saber de nós, xa non, bueno, xa é maravilloso, e que nos derades un tarro de mel, eso é increíble. O sea que para os tempos estes, ahora os repartimos entre os 5, e os 7, perdón, e maravilloso. Ese panos. Ese panos. En punto. Nada, basicamente o que dixo José. Pregunta, vou facer unha pregunta. Podo facer unha pregunta á camareira? Escoitastes algunha vez a Tiruleque? Pois tedes hoxe unha ocasión cara ayuda para escoitar a Tiruleque e para que despois, cando baixemos de escenario, se por molou, nos veñas a decir ore, vou a volver a escoitalo. Vale, estes son os deberes, é que son profe tamén, sabes? Entonces, somos un grupo de profes, basicamente, hai moitos profes neste grupo. Entonces, eso. E outra cosa que creo que tomedes en consideración é que teñades profes tan guais como para que vos metan nestas historias e que creades en facer cousas interesantes, que vos sexan interesantes para vos e que creades no que facedes, sabes? Que eu tamén vivo no rural, por exemplo, e podedes facer que o sitio onde vivides sea un sitio interesante. Entre elas, pues, por exemplo, a foliada, vale? Así que nada, a mallar e nos escoitade Tiruleque e xa me diredes. Vai bailar no seas, vai bailar no seas, vai bailar no seas, vai bailar no